Hoxe entraron en vigor os cambios que afectan só os restaurantes que poderán abrir ata as 11 da noite que en breve terán que dispor dun medidor de CO2. Os hostaleiros vilagarciáns representados en Aitubi din non estar en contra, pero cuestionan os criterios cos que se aplican estas medidas. É unha vez máis esas bombas de fume que se botan dende a Xunta, porque é o que conhecemos, non sei se en outras comunidades sucede, nas que parece que sí que hai que tomar decisións. Parece que as queixas hai que darlle unha saída. No caso dos horarios, explican en Aitubi, compre ler a letra pequena, só poderán ampliar o seu horario aqueles que teñan licenza de restaurante, unha minoría dentro do sector. Restaurantes en Vilagarcía falamos de 28 licencias en total. Estamos falando de que ao mellor estamos falando dun 10%, un 5% do total da hostalería en Vilagarcía ao que lle vai afectar. Dende Aitubi alégranse por aqueles que si poden abrir, pero creen que se trata dunha decisión demasiado medida. O resto de locais, aínda que dean de xantar ou cear, terán que pechar ás 9, como se viña facendo toda agora. Os locais como os nosos, que somos prácticamente os que hai en Vilagarcía, en outros sitios a mellor non, pero en Vilagarcía a maioría somos locales tipo tapería, tipo vinos e tapas, tipo mesón. Son locales que non teñen licencia de restaurante porque basicamente non poden tela, basicamente porque, digamos, que o restaurante ten como peculiaridade, pois, por exemplo, que o comedor está aparte. Dende Aitubi tamén cuestionan a exixencia de equipar os restaurantes con medidores de CO2. É útil, sí, non deixa de ser útil, pero é igual de útil nun restaurante que nunha tienda de roupa, que en calquer outro sitio, que nunha clínica, por exemplo, onde sí deberían de telos e sí que suele haber moita xente e, ademais, é un sitio onde suele haber xente que está enferma. O colectivo, dentro da plataforma en defensa da hostalería galega, volve urxir á Xunta a actuar con máximo rigor técnico. Piden que falen co sector antes de anunciar os cambios nos medios de comunicación.